A Xunta de Galicia traslada o seu apoio ao sector pesqueiro nas mobilizacións contra o regulamento de control da pesca da Unión Europea tras unha reunión entre a conselleira e os representantes das confrarías. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, mantivo esta mañá unha reunión cos presidentes da Federación Galega de Confrarías de Pescadores e das federacións provinciais na sede da Consellería en Santiago de Compostela. Durante o encontro, Villaverde reiterou o respaldo do goberno galego ao sector nas protestas contra o regulamento de control da pesca e lembrou que a Xunta de Galicia xa presentará alegacións en 2024 advertindo das dificultades que a norma ia supoñer para a pesca artesanal. Desde a Xunta de Galicia pois apoiamos as demandas do sector pesqueiro e, sorpréndenos que 2 anos despois de terse publicado pois estas novas disposicións que entran agora en vigor. A responsable autonómica lamentou que esas achegas non fosen tidas en conta antes da entrada en vigor do regulamento e insistiu en que a súa aplicación actual resulta inviable para moitas embarcacións pequenas, con mareas curtas e sen medios técnicos suficientes. Desde a Consellería do Mar deféndese unha aplicación flexible e progresiva da normativa, que evite cargas administrativas excesivas e garanta a seguridade xurídica dos profesionais do mar, así como a viabilidade económica do sector e o mantemento do emprego. Se fixeron alegacións tanto por parte da Xunta de Galicia como por parte do propio sector, fixeronse alegacións para conseguir flexibilizar esta norma, para conseguir períodos transitorios, excepcións para esa pesca artesanal que ten as súas particularidades e que desde aquí, desde Galicia, sempre intentamos trasladar e que sean coñecidas en Madrid, en Bruxelas, pois todavía non teñamos unha solución, habendo xa entrado, sendo de aplicación desde este mes de xaneiro, e, instamos ao Ministerio, sabemos que vai a ter esa reunión o luns, non estamos invitados, instaremos a que busquen unha solución que permitan que esa flota artesanal poida seguir funcionando como está agora e poida, son o sustento de moitas familias e para a Xunta de Galicia é socioeconómicamente moi importante que poida seguir operando con rentabilidade e sobre todo con seguridade xurídica. Na reunión tamén se trataron outros asuntos de interese para a frota, como o estado de tramitación de axudas, a modificación de textos legislativos como o Estatuto da Muller Traballadora do Mar, a xestión de excedentes ou o decreto de artes. A Xunta comprométese a seguir actuando como interlocutor ante o Ministerio para defender unha aplicación do regulamento europeo compatible coa realidade do sector pesqueiro galego.